2025 foi o ano no que conmemoramos a Castelao e por iso estamos aquí, entre as centenarias paredes do Café Moderno de Pontevedra, un lugar no que Alfonso Daniel pasou tantas horas de faladoiro. Un pequeno tributo a quen foi o primeiro presidente de Galiza no exilio e quen sempre viu o gran país que somos. Se te preguntas como sería hoxe a Galiza soñada por Castelao, penso que sería o mesmo que para ti. Significaría ter un traballo digno que permita chegar a fin de mes e vivir con tranquilidade. Pero sei ben que miles de mozos e mozas emigrades ou vivides en precario e aínda por riba tedes que aturar que vos digan que non tedes cultura do esforzo e precisamente os mesmos caraduras que cobran salarios millonarios mentre rexeitan avances sociais. Sei tamén, e é unha das cuestións que máis me preocupa, que moitos de vos non podedes acceder a unha vivenda. Comparto o voso cabreo vendo como se especula cun dereito básico. Moitos non podedes pagar un aluguer, pero hai quen vive en áticos de luxo pagados con diñeiro negro. Como non indignarse? Construir unha Galiza con futuro significa blindar os servizos públicos, porque non imos resignarnos a ter lista de espera até para ver a médica de cabeceira, nin a que a saúde mental dependa da tarxeta de crédito. Queremos que os nenos e nenas con necesidades educativas especiais reciban a formación que precisan, porque a Galiza que queremos é inclusiva. E que decir dos nosos maiores? Ese avó, esa avoa que te coidou, que te recolleu tantas veces na escola, merecen unha vellez digna nas súas casas e merecen residencias nas que podan estar seguros e ben coidados, con traballadoras en condicións laborais decentes. Iso tamén forma parte da Galiza que queremos. Sei que hoxe Castelao estaría na rúa en contra da bomba ambiental de Altri, porque igual que a ti, amaba esta terra. A vida da xente do rural e do mar vale máis que a conta de resultados de calquer empresa que ven a contaminar o que é noso. Merecemos unha industria sostible, merecemos que a riqueza natural de Galiza sexa para este país e para a súa xente. 2025 deixanos claro que o feminismo é máis necesario que nunca para combater as violencias machistas que nos acosan en todos os ámbitos e non podemos permitir que ningunha denuncia quede impune. Temos que seguir pelexando contra os teitos de cristal e contra os chans pegañentos e temos que facelo xuntas. Ni un paso atrás, compañeiras, adiante co feminismo para avanzar nunha Galiza de mulleres libres e iguais. Este 2025 tamén foi o ano no que vivimos co corazón encollido polo xenocidio en Gaza, coa carrase de ver a complicidade dos Estados e dunha Unión Europea que segue mirando para outro lado. Os povos, todos os povos, teñen dereito a vivir en paz e decidir o seu destino. E non podemos permitir nunca que a barbarie venza a humanidade. Pese a todo, hai razóns para a esperanza, porque o 2025 tamén nos deixa o exemplo da túa dignidade. A dignidade dos galegos e das galegas enchendo as rúas en defensa da sanidade, da educación, dunha vellez digna. A dignidade dunha cidadanía que non vai permitir que nos rouben a nosa lingua, que saia a defender o territorio tras a vaga de lumes. Hai moitas razóns para a esperanza porque somos un gran país de xente honesta, traballadora e con talento. Sodes vos quen facedes de Galiza un gran país. Hai moitas razóns para a esperanza porque hai unha mocidade orgullosa de ser galega que quere 1000 primaveras máis para a nosa lingua. E hai moitas razóns para a esperanza porque hai unha cidadanía viva e un pobo que non se rende, que quere tomar as súas propias decisións. A todos e a todas vos quero decirvos que tendes a man tendida do BNG para poñer en marcha a mellor Galiza, na que soñar e facer realidade os nosos soños. Porque, como decía Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ancellos en realidades e as ideas en feitos. Feliz 2026!